Queremos preguntar a doutora Teresa Castro pola gripe. Cada vez temos máis casos, agárdanse que o pico sexa pois nun par de semanas, non sei se chegamos xa a ese pico de saturación nos hospitais e nos centros de saúde. Moi boa tarde, doutora. Teño aquí conmigo. Que tal, doutora? Ben, moi ben. Moi boa tarde. Gripe, moita gripe. Moita. Non sei se gripe, porque alguén cando dice tes gripe, non, teño catarro. Tes gripe, non, teño un resfriado. Eu non entendo que é iso. Pois é moi tes gripe ou non tes gripe? A gripe é unha patoloxía respiratoria. Que é un virus propio, por un non? virus propio da gripe. E o que dice que non ten gripe, que teño catarreira. Porque a veces non o din porque o único que ten son síntomas respiratorios, sin ter fiebre, sin ter dolor muscular. Pero podes ter gripe sin ter fiebre? Podes, sobre todo, se estás vacinado. Por qué? Porque o feito de estar vacinado nos protexe moito. Por iso insistimos unha e outra vez na importancia... Que non lle entra moi ben na cabeza todo ese... Non lle entra moita xente, pero porque houve unha campaña moi importante dicindo dos problemas das vacinas e non dos grandes beneficios que teñen. Pero hai xente que di, eu non me teño que vacinar, que eu non son grupo de risco, que... Si non eres grupo de risco, non te debes vacinar, pero si formas parte do entorno de grupos de risco, que estás poñendo en risco a outras personas. Eu non son grupo de risco, pero, sin embargo, poño en risco a todos os que me rodean, incluído ti. E por esa razón... Ti tes que coller a gripe seguro en algún momento. Nada, que a mí xa me ten moi vista. Aos médicos sanos van moi poucos. Sabes que pasa? Que eu paso consulta desde que foi o COVID con mascarilla e iso me protexe de moitos procesos respiratorios. Está ben eso, pasa que, bueno, é máis incómodo. Non é por protexerme eu, é por protexer o que teño enfrente. Aos demais, non? Claro, claro. Bueno, e agora estes días que falades de catarreiras e de gripes, estáse falando moito tamén, doutora, da coñecida popularmente como gripe estomacal, que dá unha serie de molestias gastrointestinais, non sei se realmente é un virus da gripe, pero que está afectando a moitísima xente. O estómago, sí. Sí, estómago, gastroenterite, non? Din por aquí que sí, din por aquí que sí. Pero na tu viña, pero contan que sí. Sei que na tu. Ves, hai moita xente. Alguén. Non diga nombres, non vamos aquí a manter o anonimato. Non vou falar do que viva cas vacas. Aí está, non vamos a falar mal de naide. Gripe estomacal, podes dicir así? Sí, ou intestinal ou digestiva, non é realmente unha gripe porque non está provocado polo virus da influenza, está provocado por outro tipo de virus, pero sí é certo que provoca molestias como dolor muscular, malestar, fiebre elevada e, sobre todo, vómitos e diarrea. É que eu sempre teño dúbida, cando estás que ti isto, pícame a garganta, agora xa un pouco aquí da gorxa, un pouco de mocos, que facemos? Que temos que facer? En principio, tratamento sintomático. Pero que tomamos? Depende. Claro, se non tes fiebre, nada, simplemente tes molestias. Si tes molestias, tratamento sintomático. Que che molesta a garganta? Un analxésico menor, en principio. Bebidas... Esos que hai na farmacia que acaban en ol ou en ol, estos porque tú chegas á farmacia hoxe en día e teñes xa a estantería chea de todo. Porque estamos na época. Os antigripais, que non son antigripais, de verdad, porque contra a gripe realmente non hai nada, non? Non, son sintomáticos. É tratamento sintomático que pode tomar xente que non teña patoloxías de outro tipo. Que debemos facer cando temos un proceso respiratorio? Primeiro, protexernos nós, pero tamén protexer o que temos ao lado. Entonces, como é o caso, espero que ningún dos dous teñamos un problema respiratorio hoxe, porque estamos moi próximos. Estamos moi ben. Entonces, solo polo feito de falar un ao lado do outro, podemos contaxiarnos e podemos contaxiar o resto do noso entorno. Entonces, que debemos facer se sabemos que temos un virus respiratorio? Primeiro, parece que nos olvidamos, pero fai moi pouquiño que tuvemos un virus respiratorio e todos e todas sabíamos o que tiñamos que facer para evitar o contagio. Bueno, nos esquecemos en certa medida nas medidas de protección. Creo que nos ves un pouco a chamar a atención, non? Como doutora niso. Pero sí que é certo que creo que nos afectou no que decía Roberto. Agora que temos un gripe, un catarro, unha catarreira, vemos os diferentes virus de inverno, como poden ser catarros e resfriados, a gripe, o COVID-19 ou un norovirus. E un pouco ligado co que preguntaba Roberto, que temos que facer cando temos algún síntoma, claro, eu creo que nos pasa un pouco a todos. Agora temos algo e necesitamos saber que o que temos. Hai que poñerlle nome e apelido. Claro, antes da COVID, necesitamos saber se é COVID, se é unha cousa Válenos para algo, non? Pregunto, non sei. Eu creo que acaba de decir moi ben, Roberto. Necesitamos poñerlle un apelido. Se o necesitamos, podemos facelo. En quen debemos facelo? En aquelas persoas máis vulnerables, en aquelas persoas que están máis graves e necesitamos actuar de forma específica contra un axente patóxeno determinado. Pero se non é así, se estamos con mocos e con malestar, que debemos facer? Hidratarnos ben,
lavar moi ben o nariz, utilizar panos de papel e desbotalos, lavarnos moi ben as mans para non andar tocando as cousas e contagiar a En a medida do posible, quedar un micro, por si pouquiño... acaso, que creo que falla un pouco o micro. Sí. Quedar un pouquiño na casa tamén, dicir, antes comentaba Juan, estamos xa, se non estamos no teito, estamos a piques de acadar ese teito de casos de gripe e outras pois, infeccións respiratorias e demais, moita xente saturando, entendo, os servizos sanitarios de urxencias, a atención primaria, hai que chamar un pouquiño a calma e a non ser que teñamos uns síntomas preocupantes, é mellor quedar na casa, repousar e non misturarnos entre nós, non? O que temos que utilizar casi sempre é o sentido común. E que nos di o sentido común? Si non necesitamos dun médico, non acudas a buscar un médico. Si o necesitas, vaite. Pero si ti o que tes é un pouco de mocos e un pouco de resfriado e un pouco de estornudos, Con o que que síntomas necesitas... deberíamos plantexarnos ir ao médico? Datos de Teresa? alarmas. Fiebres moi elevadas, é normal que ca gripe teñamos fiebre. Si tomamos un antitérmico e cede sin ningún problema, tranquilidad. Pero Sobre fiebre, non que hai xente que di, non, eu con 37 xa teño fiebre porque eu son de 36. Non me vale, non? Sí ou non? A fiebre non é de 37 nin Non de 37. estás falando de Raquel Atanes agora mesmo. No, A ver, é a min moita isto xente que di, preocúpame. no, eu xa estou mal con 37, Pois xa eu estou mal. quero consultar isto, Pois porque eu é unha tontería. habitualmente teño unha temperatura corporal de 35 graus. Pois tes que ir ao médico. Son como Non un é normal lagarto. andar por aí No, con sí, sí, 35 sí. graus. Entón, Eso é eu un cando lagarto. teño efectivamente 37, teño toda a sensación de febre, a tiriteira, toda a sensación, Doutora, explíquele, atópome realmente explíquele, mal. Pois por favor. tómate un antitérmico. Pero aí podería Pero como é tomar un antitérmico se ten ten 37? Porque estou 2 graus por riba da miña temperatura habitual, Robert. Non, porque ten malestar, porque ten Claro, tiritona, é que ven porque con ten dolor Tú muscular. rígueste pola diócesis de Santiago. E iso di que a temperatura media dun ser humano é 36 e medio, sí ou non? Sí, señor. Entón non Pois eu lle quedo demos. a deber. Campana de Gauss e hai xente que pode salir da campana. Pero Non esta entremos muller a cando teña discutir. 40 que morre. Primeiro hai que saber por que ten 40, eso é o máis importante. Isto é verdade. Cando dis un antitérmico, refíroste a Mo poñen paracetamol, moi por exemplo. difícil, Poñenmo moi difícil. Sí, a mí No, tamén. difícil é o caso dunha persona que ten 35 grados. Tú biche unha persona que Non ten 35 entremos a discutir eso, que estamos o que ele comenta é que se encontra moi mal, que ten moito dolor muscular, que ten moitos Claro, calafríos, sensación de entonces Iso que é a debe súa facer? cabeza, eso é psicosomático que se lle mete aquí na cabeza e listo. Pois non lle vou a dar un ansiolítico, Doutora, cando dis un antitérmico, refíres a paracetamol, por exemplo? Por exemplo, sempre cando non teñas problemas hepáticos, non teñas problemas renais, non teñas patoloxía de outro tipo que necesites, pero o que máis e o que menos, inda que teñamos problemas, tendemos a ter un analxésico para cando precisamos que nos permiten tomar en cantidades non durante 15 días seguidos, si continuamos tendo fiebre, non si temos unha afectación importante do estado xeral ou dificultad respiratoria, pero de entrada, cando nos temos un cuadro de resfriado ou cando temos un cuadro de gripe, o que temos é malestar e a veces algo de febrícula ou incluso fiebre, que si cede ben co antitérmico, podemos estar tranquilos. Falábamos, Teresa, de quedar na casa e é certo que algunha destas infeccións que estamos a ver parece ser que cursan síntomas, non sei, 3, 4 días e despois a persoa empeza a toparse mellor, pero igual ainda pode ser contagiosa. Non sei se Sí. temos que ter precaución a hora de volver a nosa vida social e laboral. É que en plena epidemia debemos ter precaución todos e todas, porque tamén é certo que antes de ter síntomas a veces contaxiamos. Entonces, que debemos facer? Evitar, pues intentar airear os espacios para que non estén pechados durante moito tempo e que non se acumulen os virus, que a carga viral sea maior. Airear, porque a xente xa airea as casas, a xente abre pola mañá as ventanas e aí... Airear hai que airear hai que media ventilar. hora. Hai Non que estar toda a ventilar. mañá cas ventanas abertas, hombre. Vai vergüenza eso do país. Incluso un cuarto de hora é suficiente. Pero é verdade ou non? Sí, señor. Estou dicindo a verdade? Sí. Que hai xente que hai que airear e deixan aberto toda a mañá. Mire para mí, señores. Usted é delas, non? Que bota toda a mañá aireando. No, pero media hora chega. Como cheirar esa casa que non Pero que vai cheirar? En media hora está aireado. Que se perda a calefacción. Entra a humedad. Jo. Tú canta aireas toda a mañá, non? Home, logo, toda a mañá. Aire. Claro. Tiña pinta. Parte da tarde, ten cara tamén de decir. Ben, estamos falando de diferentes virus de inverno, como pode ser a gripe, como poden ser os catarros, como pode ser o norovirus, falamos esa gripe estomacal, mal chamada, entendo, gripe estomacal, pero agora estamos lendo tamén, e nos chegan noticias, do metaneumovirus. Buah, xa ten nome de malo de película. Debe nos preocupar isto ou non? Ten nome de malo e de peor.
Que nos deben preocupar? Vamos a ver, os virus en xeral nos deben preocupar porque temos poucas formas de combatilos. Entonces, normalmente é o propio sistema inmune o que pode contra eles. En caso deste virus, en principio, non está dando. Primeiro nos está vendo aquí e despois non está Xa, dando. pero que veña da China alarma un pouco, Tranquiliza. xusto 5 anos despois, non, de que Bueno, de feito, empezáramos a ver os casos da COVID. a nova COVID, que non sei se realmente ten algún tipo de relación ou simplemente isto é como da gripe estomacal, que como ten unha sintomatoloxía semellante xa o bautizamos. Claro, é que a veces nos alarmamos do que aínda non chegou e non nos preocupamos do que xa temos. Quero decir que aquí temos un virus que provoca todos os anos problemas, que sí temos ferramentas para loitar contra eles, como pode ser o virus da gripe, e non nos queremos vacinar. E non queremos facer o que nos din. Pero un que hai en China que aínda non chegou, que eu non digo que non poda mutar, que pode mutar, que é un problema que temos cos virus, que cambian continuamente para intentar sobrevivir. Entonces nos preocupamos do que está en China e non nos preocupamos nin facemos nada polo que temos na porta da casa. Aí faz. Un aplauso para a doutora. Porque mira que ela dixo antes que ela dá a consulta con máscara. Sí. E todos que vayan á túa consulta levan máscara. É que ese é parte do problema. Temos un cartel grande na porta que di que se ves con síntomas respiratorios, que veñas con Como se non máscara. ves, se vas ao hospital ou ao ambulatorio non costa nada levar a máscara, que son media Se hora. non digo tanto, pero polo menos se ves tosendo e estás sentado ao lado dunha persona vulnerable, xa sea pola súa patoloxía ou pola súa idade, pero que traballo che costa? Pero eu creo que ao centro de saúde hai que ir ca máscara, nestes meses. Non. Eu creo que non estaría creo, demais, eu creo. aínda que solo sea por egoísmo, Xa- porque se xa non dibía- ates... Os demais é Ahora por ti. tamén Os che digo unha demais é cousa, por ti, dibía claro. velas na porta xa. Según entra. Bueno, hai algúns No, centros pa hospitalarios que poñela, teñen, no. Sí, e despois tirala na porta unha e caixilla xerar con residuos e máis residuos. Quero decir que iso ten sentido se alguén non a ten, pero que non ten sentido que estemos gastando recursos e xerando basura onde non é necesaria. Eu non é por non tela na porta, calquera que entra e entra con tos, se lle dá. Hai xente que se ofende, como se lle estuveras dicindo algo malo. ofréceselle. Sí, se ofréceselle. Claro. E se ofende porque parece que lle estás Non teño impoñendo... nada, non teño nada. Sí. Claro, nin que fora un apestado, nin O que... gallego oféndese rápido. Bueno, É ainda como ten cando ese lle pregunta ao estigma un médico pouco, se no, da fuma, máscara. xa se ofende. Ou se lle pregunta, bebe? Ou... Sí, No. que se Hoxe vou falar xa se das- ofende. Non, o que ofende a veces é que... míntiche. Vamos a ver. É importante non mentirlle, porque se eu non teño información, non sei se o estou facendo ben. Cando a teño, a veces me equivoco, pero se non a teño, seguro que me vou equivocar. Claro, pero tú a un paciente cando lle preguntas, usted fuma, usted bebe, xa toma como unha agresión xa. Porque a veces xa se Entonces siente culpable. responde cunha mentira. Sí ou non? Sí? Bueno, unhas veces e outras non. A Hai xente maioría. que... Claro, pero te fai sentir culpable, non? Entendo que esa é a reacción. Que atención, aí consulta. Dígame. Consulta vai. Ai, pois o micro. Usted pode facerme Pasa unha o pregunta, micrófono. non sei se lle vou contestar. Deixame o micrófono. Somos varios Se ten médicos algún aquí, entre síntoma, non todos podemos os compartir médicos malos micrófono. será Non que... teño síntomas, pero vou a dicir unha cosa. Por que eu non podo tomar paracetamol? Por que me fai daño? Porque eu non son enfermada, non teño unha enfermedade, non teño nada. Por Pues, que? como se chama vostede? Luz Gato López, E quen che dixo, Con nombre e apellidos. quen che dixo que non podías tomar paracetamol? os médicos. Pero Además, vamos a faime facer unha daño, cousa. faime daño. Vamos a deixar Daño que aquí. Luz, Vamos a faime se daño. está de acordo a doutora, falas e despois nos contas o teu caso, vale? Porque necesitará ter máis datos. Porque así Si, vai podemos a facer tomar unha placa. Aí Sí. atrás. Sí, a placa vamos a facer eu a ti. Vamos a facer unha placa. A ti sí que che vou facer a placa. Primeiro mandamos a triaxe e despois... Como non vemos vas para ter onde. para paracetamol? No te voy a Tens que cerrar as ventanas, estás airando toda a mañá. E claro, reventa. Vou calar Reventa a tu boca, paracetamol. vou calar a Ben, boca, cerra as ventanas. calar a boca. Imos facer unha cousa. De contado, seguimos pasando consulta. Ah, esta muller veo a gran velada. Sí, sí, Así. Sí, sí, sí. De contado nos contas, Luz. E vemos cal é o problema co paracetamol e seguimos pasando consulta con Teresa Castro, que é médica, como se saben, de atención primaria en Vimianzo. E demandando na casa as vosas consultas para ela, pero agora imos a